Pois todo preparado aquí no Atrápame se podes para que hoxe a nosa amiga Sonia poida levar ese bote tan xeitosiño que temos. E se vos os da casa tamén queredes vir ata aquí a concursar no Atrápame, xa sabedes, escribidenos aí ao 618-388-087 e tedes as portas do plató abertas de par en par. Que ganas temos de dar o bote, hoxe está en 31.600 euros. Sonia, prepárate. Agarrarse que veñen curvas, que neste minuto final pode rematar pois da mellor maneira. Sabes que te vas a enfrontar a 5 preguntas e por cada unha delas que acertes levarás 100 euros como premio. Se consigue cravar as 5 respostas, levaría o total de bote, esos máis de 31.000 euros. Xogamos hoxe con 5 categorías que vas ver de contado, Sonia. Temos aí montes, idiomas, actores, poemas e santos. 60 segundos por diante para esos 31.600 euros. Preparada? Preparada. Veña, moita sorte. E tempo. Montes. Cal é o monte máis alto da Patagonia chilena? Aconcagua. Non é correcto. Idiomas. Que actor interpretou a Carmelo Matalobos e prestou a súa voz para o dicionario da Real Academia? Luis Iglesia. É correcto. Actores. Que actor interpreta a Napoleón na película de Ridley Scott? Mel Gibson. Non é correcto. Poemas. Cal é o nome do primeiro gran poema épico da literatura inglesa? Paso. Paramos o tempo. 33 segundos, quinta ten por diante, queda máis de medio minuto. E parabéns por ese Luis Iglesia, xa sacamos aí os primeiros 100 euriños. Imos voltar á categoría de montes, buscando o monte máis alto da Patagonia chilena. Tamén quero que me digas na categoría de actores quen interpreta a Napoleón nesa película de Ridley Scott. Buscamos o nome e o apelido dun actor. Veremos o que hai na categoría de santos. E temos ainda moito tempo por diante para seguir contestando. Continuamos, Sonia? Sí. Pois veña, concentración. E tempo. Santos. Cal foi o último pontífice declarado santo que tamén era coñecido como Papa Viaxeiro? Juan Pablo II. É correcto. Montes. Paso. Actores. Leonardo DiCaprio. Non é correcto. Poemas. Beowulf. É correcto. Montes. Monte Aloia. Paramos o tempo, parámolo a falta de 2 respostas para que Sonia poida levar o bote. 2 respostas nada máis. Unha delas, categoría de actores. Aquí imos ir ahora. Buscamos o actor que interpreta a Napoleón na película de Ridley Scott. Quédanos na de montes, saber cal é o monte máis alto da Patagonia chilena. 2 acertos e 31.600 euros que están no aire, Sonia. 11 segundos nada máis é o que nos resta. Fai bo uso dele, Sonia. Moita sorte. E tempo. Non é correcto. Actores. Marlon Brando. Non é correcto. Montes. A Estrela. Non é correcto. Actores. Tom Cruise. Non é correcto. Montes. O Pico do Galo. Ai, o Pico do Galo non é correcto. Ata aquí este minuto final. Bravísima, Sonia. Moi ben xogado. Só che faltaron 2 respostas. Na de actores era Joaquín Phoenix, quen interpretaba aí a Napoleón nesa película de Ridley Scott. E o Cerro de San Valentín é precisamente o monte máis alto de toda a Patagonia chilena. Inda así, moi bo minuto final. Merecidos eses 300 euros que van pro peto da amiga Sonia. 300 euriños por esas 3 respostas. Moi ben xogado, foi un placer. Que vaya ben na volta ao cole. E os da casa, no próximo programa o bote está en 31.700 euros. Contamos con vos, Ata a festa.